Bos días a todos e a todas. Moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa que convocamos cada sempre o venres ao remate da Xunta de Goberno, na que pasamos xa a informar dos asuntos máis importantes que vimos de abordar e de aprobar. E seguindo na liña de mellora da mobilidade no conxunto da provincia como un dos obxectivos prioritarios deste Goberno provincial, a Xunta de Goberno de hoxe aprobou sacar adiante a licitación das obras para o acondicionamento de 3 estradas provinciais máis o seu paso polos concellos de Chantada e do Saviñao. No caso de Chantada, vamos a mellorar 2 vías provinciais cun orzamento de 117.000 euros. Por un lado, renovaremos a LUP 1803, que une Campo Ramiro no Castro de Carballedo por Vilaúxe, entre os quilómetros 1,3 e o 4,2, e, por outro, a LUP 1818, que conecta os núcleos de Xedive con Vilaúxe. Nos dous casos, as obras consisten na reapertura de cunetas, na limpeza da drenaxe, na reparación do firme, na pavimentación e a sinalización vertical, e contamos con un prazo de execución para estas obras de 2 meses. No caso do Concello do Saviñao, a Deputación actuará na estrada LUP 5810, que conecta a estrada provincial LUP 5804 con Eirexa Feita por Cazón. En este caso, aprobamos licitar un proxecto para renovar o firme nos 6,8 primeiros quilómetros da vía por un importe de preto de 90.000 euros. Neste caso, os traballos contemplan a reapertura das cunetas, a reparación do firme e a pavimentación e tamén todo isto nun prazo de 2 meses. E cambiando de asuntos, tamén nesta Xunta de Goberno aprobamos un importante acordo de colaboración co Concello de Viveiro a través do que a Deputación de Lugo vai aportar 150.000 euros para a celebración do Resurrection Fest 2024. Renovamos, polo tanto, o apoio desta institución provincial ao Resu de Viveiro, un festival de referencia a nivel internacional que está chegando xa aos 20 anos de existencia. Na Deputación de Lugo temos claro que este é un evento musical de éxito, feito a si mesmo, que sirve de exemplo do que unha iniciativa dun grupo de afeccionados pode conseguirse co respaldo intelixente do Concello e do conxunto das institucións públicas, que é o máis importante que é a xente de Viveiro que apostou por este evento dende o primeiro momento. Un evento que concorda perfectamente co modelo de turismo polo que estamos apostando dende a Deputación de Lugo. Vivir experiencias, desfrutar do territorio, neste caso, desfrutar da música tamén e compartir momentos únicos con xente de todo o mundo, cun enclave espectacular como é a comarca da Mariña. Os vindeiros días 26, 27, 28 e 29 de xuño volverá a poñerse no mapa mundial Viveiro, unha vez máis, a Mariña e tamén o conxunto da provincia de Lugo gracias ao Resu 2024, que este ano vai a reunir a un total de 89 bandas nun dos cartéis máis ambiciosos, dado que máis de 60 delas nunca actuaran antes en Viveiro e outras 17 nunca o fixeran antes no noso país. Falamos, polo tanto, dun retorno económico importantísimo. Os datos das últimas edicións do Resu revelan que de cada 10 euros que se invisten no festival, 4 quedan na industria da música, mentras que outros 6 quedan en Viveiro e no seu entorno. Desta forma, xuntando o impacto socioeconómico, a promoción mediática, o retorno do Resu sitúase nun total de 25 millóns de euros para o conxunto da comarca da Mariña. Polo tanto, estamos no certo cando dicimos que é un importante festival non só cultural, non só turístico, sino tamén económico para o conxunto da nosa provincia. E cambiando xa de tercio, por outra banda, nesta Xunta de Goberno acordouse tamén licitar o alugueiro de cabinas sanitarias autónomas móviles totalmente accesibles xunto co mantemento e a limpieza diarias para a súa instalación no entorno dos paseos de Ombreiro, Rato e Paradai, no Concello de Lugo.
O importe deste contrato son 96.000 euros e a duración total son 4 anos para prestar este servicio ao conxunto da cidadanía que percorra eses paseos que acabo de nomear. E tamén en materia de contratación, aprobamos a adxudicación dun contrato para a suministración de material eléctrico para o Servizo de Mantemento da Deputación, un total na adxudicación de 30.250 euros á empresa Sonepar Spain SAU por un ano, con opción de facer 2 prórrogas máis de un ano cada unha delas. E sumándose aos acordos desta Xunta de Goberno, saiu tamén adiante a adxudicación directa da parcela número 20 do Polígono Industrial dos Acibros, en Chantada, á empresa Airas Moniz, por importe de 45.560 euros. Desta forma, a día de hoxe, no polígono de Chantada, temos vendidas 38 parcelas das 49 das que dispoñemos. En todo caso, recibíronse solicitudes para esgotar xa as parcelas dispoñibles. E xa para rematar, informo de que hoxe aprobamos o último trámite administrativo para o pago dunha subvención por importe de 6.000 euros ao colectivo Monteveciñal en Mancomún Vila de Mouros, Concello do Incio, que resultou beneficiario do programa para a dotación e mellora de servizos comunitarios que estamos impulsando dende a Deputación de Lugo. Esta é unha axuda económica destinada á reparación e equipamento do Centro Social de Vila de Mouros. Lembro que con este programa para a dotación e mellora dos servizos comunitarios, dende a Deputación colaboramos económicamente con entidades asociativas da provincia, como poden ser agrupacións veciñais, comunidades de augas e de montes, asociacións de gandeiros, agricultores ou mesmo produtores forestais, cun único obxectivo, que é acometer obras en servizos, equipamentos e infraestructuras que inciden no seu día a día, tales como poden ser pistas, accesos, melloras en locais sociais, traídas de augas, fontes, espazos públicos comunais, etc. De tal xeito que perseguimos o obxectivo de contribuir así a mellorar a súa calidade de vida e desta forma tamén colaborar a fixar poboación no noso rural. E pola miña parte, pois nada máis, quedo a vosa disposición se houber algunha pregunta. Que ninguén pregunta. Moi ben, pois nada, moitas gracias e bo fin de semana.